Moi boa, Suso. Que tal? Hola. Penso que Suso de Toro para todas e todos vós non precisa maior presentación. Creo que unha persoa que a súa obra, as súas opinións, o seu compromiso fala por si mismo. Bueno, e a verdade é que queríamos ter unha pequena así unha conversa con el para tamén que nos contara un pouco as súas opinións sobre diferentes temas, a súa visión e tamén coñecelo un pouquiño máis, pero antes, como sempre, se vos gusta isto, compartir en redes sociais a ver se si conseguimos aí chegar aos récords do Twitch en galego. Como sabedes, vamos crecendo no Twitch, todo o mundo, todas as persoas que estamos tamén inserindo o galego nestas plataformas e que é moi necesario. Pero bueno, vamos ao lío. Suso, ti eres unha persoa que levas bastante tempo pues, adicado, non, o mundo da literatura, e creo que, bueno, polo que sabemos, ademais, por se eu que somos dúas persoas que limos, tivemos o gusto de ler desde pequenos diferentes obras. Creo que a primeira, pues, publicáchela bastante novo. Como comezou ese interese teu pola escritura? Era algo vocacional desde cativo ou como comezou ese interese? Realmente eu non me consideraba novo cando editei a primeira vez. Xa tiña 26 ou 27 anos. Porque eu quería editar xa antes, cando tiña 16, 17 anos. Nesa altura, nesa idade, estou a falar do ano 72, 73, 73, por aí, pois eu lía moita literatura xa dun modo programado. Tiña unha dupla vocación, ser pintor ou ser escritor. Ser pintor para min daquela consistía en formarme dun modo disciplinado que eu non tiña. A literatura, en cambio, si tiña acceso a unha certa disciplina e a unha certa programación literaria. Eu lera bastante dun modo consciente para formarme nas estéticas do século XX, todo iso. En fin, o conto foi que eu non podía estudiar Bellas Artes noutro sitio, que daquela Bellas Artes era en Madrid, non sei se Bilbao, Barcelona, e a miña familia non me podía pagar, e ademais eu tiña que quedar en Santiago a axudar a traballar no negocio familiar. De modo que estudei unha carreira en Santiago, unha calquera, estudei arte ao final, pero podía ter sido outra. Pero decidínme pola literatura, que era o que sí podía abordar. Entón, eu con 16, 17 anos, tiña unha referencia, que era entrar na colección Illa Nova, que era unha colección que tiña a Galaxia daquela para autores novos. E, de feito, empecé a escribir contos con ese horizonte. Ese era o meu horizonte. Por lo tanto, cando 10 anos máis tarde me publican o primeiro libriño, entón eu para min consideraba que había 10 anos polo medio, e para min eu sentía que xa era moi tarde. De feito, claro, durante 10 anos, ademais, deixei de ler literatura, de cavilar en literatura, de pensar en literatura, de crear literatura, entón tiña unha certa inseguridade. Tiven que volver a recompoñerme de novo. Costoume arrancar. É como cando unha cousa, un motor ou algo enfría, logo volver a aquecer, costoume. Por lo tanto, eu considero que cando empecé, para mí xa era tarde. Pode ser aí, a verdade é que o mellor é unha visión diferente a que teño eu, pero a verdade é que para eu cando vin, falamos de 25, 26 anos realmente, non sei se o mellor ahora mismo, creo que sei un novo, unha persona bastante nova. O Sí, sea, por sí, eso comentaba, a verdade que eu polo menos esa visión sí. tiña Pero así que eu, desde logo. eu viña dun mundo, hai que ter en conta que na cidade na que eu nacín, nese sentido, fun afortunado no sentido de que me proporcionoume cousas que noutras cidades naquel momento eran imposibles, como era o acceso á literatura contemporánea. Aquí chegaban libros que estaban prohibidos, chegaban a Santiago. Eu lín o Ulises de Joyce na edición que chegaba de Sudamérica, da Argentina. El libro estaba prohibido.
pero lino gracias a que me prestaron xente que o tiña, porque chegaba aquí a un libreiro que os vendía nun portal, en fin. Entón, tiña acceso tamén a través do mundo universitario que irradiaba, mesmo tiña dous irmáns na universidade, e un deles permitiu-me acceder a cousas da literatura contemporánea, amistades que tiña eu, en fin. En Santiago había un humus ao redor que me permitía acceder a unha formación moi, digamos, estar a última, non? En moitos sentidos. Foi un privilexio. Eu era dunha familia de orixe humilde, como se di agora, ou traballadora, en todo caso, quizá non humilde, pero en todo caso, unha familia que tiña que traballar. Eu tiña que traballar, además de estudar, pero tiven acceso realmente a unha formación artística das vanguardas, e tamén a unha formación artística das vanguardas literarias, e tamén das ideas da época, non? Eu aos 16, 17 anos, era un chaval de esquerdas formado nas vanguardas. A miña ilusión con 15 anos era ser dadaísta. É dicir, foi un mundo moi radical o que me formou a min, un mundo de ideas moi radical. Hai xente que non entende que o Santiago daquela época nunca foi unha cidade provinciana. Ese aire provinciano non o tiña. Ten outros defectos, pero ese non. Era unha cidade na que había, ao redor da universidade, un mundo moi moderno, moi a última, que chegaban a... E eu mesmo, pois, lía os suplementos literarios, cando tiña, falando de ser un rapaz de 16, 17, daquela o suplemento literario máis interesante que había era dun xornal de Madrid chamado Informaciones. Pois eu todas as semanas acudía ao quiosco a buscalo para poder ler. É dicir, configureime de adolescente xa cunha programación moi definida que realmente xa foi o resto da miña vida. Todos nos conformamos nesa época, máis ou menos, entre a adolescencia e a primeira xuventude. Eu, ademais, cando eu empezo 26, 27 anos, eu xa viña dunha militancia política moi comprometida. Entón, eu considerábame xa un home feito. Con 26 anos, eu consideraba un home que viña de volta de moitas cousas. A verdad que, e tamén é certo que a percepción e o que é a maduración das persoas non era o mismo, sí que varía moito, non? Dependendo a época, noutras épocas con 20 anos eras unha persoa madura, adulta, casada, con fillos e con traballo, sin embargo agora é diferente, non? Sí, non sei se é maduración chamarlle así, pero efectivamente toca vos vivir, as xeracións de hoxe toca vos vivir situacións distintas. E sí, evidentemente hai aspectos na vida da persoa que sí, que hai tránsitos que hai que facer. Algúns tránsitos estánse vos negando, retardando para poderlos facer, non? Estáse vos dificultando poder facer os tránsitos na vida, pasar dunha fase a outra da vida. Iso é certo. É certo. De todos modos, eu tamén era distinto na miña formación, e fui moito, que eu estudaba e traballaba, como dixen. Entón, eu cando era universitario nunha organización clandestina comunista, cando se falaba na miña célula os compañeiros meus de universidade que falaban da revolución proletaria, da clase obreira, de todo eso, a min costábame moito, eu tiña un sentido de realidade maior, porque eu traballaba coa clase obreira. Eu despachaba de cafés e copas de coñá á clase obreira. Entón, a min costábame moito imaginar os meus clientes facendo a revolución. Porque eu puñalle a clase obreira, puñalle nomes e apelidos e caras. Entonces sabía que o mundo das ideas abstractas dos meus camaradas de célula, eu tiña que gobernarme entre dous mundos moi distintos. Por así decir, os meus compañeros universitarios tamén, entón, para min, eran tiñan menor maduración social, menor coñecemento da vida social do que tiña eu.
Eh, vamos a entrar un pouco xa en materia co teu papel como escritor. Eu, se non me trabuco, e non sei no caso teu, Anxo, pero polo menos eso, a primeira obra que limos moitas as persoas da miña xeración, da de Anxo e de outros que están no chat, foi A sombra cazadora, que, bueno, é un libro que recordamos con agarimo, e eu, polo menos, sí que sei que compañeiros meus de clase todos temos o libro en casa, non? E que ademais que foi unha forma de, Por bueno, aí andará, sí. sí, de poder coñecerte un pouco máis. Como levas ou como levabas no seu momento iso de estar na casa de tantas galegas e galegos e que dese aumento progresivo, non, da túa presenza, da túa exposición pública e dos teus libros? Ben, primeiro, da sombra cazadora eu diría que para min foi un momento de tránsito para unha fase estética nova. Ese libro supuxo, para min foi unha liberación. Eu viña de facer nas décadas anteriores unha literatura moito máis, con maior protagonismo seguramente da linguaxe literaria, por así decir, máis experimental, por así decir. Entón chegou un momento en eu necesitaba liberarme diso, porque decía, isto xa o contei 1000 veces, tic-tac, Polaroid, Círculo, era un tipo de literatura. Cheguei un momento en que dixen, e sobre todo, unha visión da vida sin esperanza, unha visión do mundo moderno, que era o mundo que me tocaba vivir, o mundo que nos toca vivir, sin esperanza, eso xa non quería contar máis veces. Un mundo tan duro no que eu non ofrecía esperanza. Entón sentíme realmente nunha crise. Escribir A sombra cazadora foi escribir unha narración, por así decir, clásica ou arcaica. É dicir, unha narración, aínda que está ambientado nun mundo imaginado futuro, é unha narración moi clásica. De feito, eu digo que é como o conto de Hansel e Gretel. Son dous meniños perdidos que atravesan, que se enfrentan aos perigos, eles dous sós, non? A alma da sombra cazadora é un conto de medo, un conto infantil. Pero pretendín que o libro acabase con esperanza. De feito, foi un libro que a min conmoveume escribilo. Escribilo conmoveume. Penso que tamén que lle afectou eso que eu sentía cando escribía, que lle afectou as persoas que o lían, aos adolescentes, sobre todo, que o lían. E tamén, o que decides é certo. O que estades a decir, foi un libro que lestes vos adolescentes. Curiosamente, eu sempre entendo que era precisamente que era para quen o escribín, pero botei en falta que non o lesen tamén as persoas que en teoría lían a miña obra como unha obra culta. E de feito pensaron, é un conto infantil. Sí, é un conto juvenil, é unha narración juvenil para tal, pero leva dentro unha gran cantidade de mitos literarios, e xa digo, para min foi fundamental porque liberoume para poder escribir un tipo de literatura máis emotiva, máis esperanzada. Desde A sombra cazadora en adiante, a miña literatura, eu creo que cambia. Eu estou equivocado, pero eu penso que cambia. E, efectivamente, foi un gran éxito de lectores e lectoras, foi un gran éxito. Eu creo que, primeiro, tocoulle o corazón a moita xente. Non sei agora se se mantén, supoño que sí, de cando en cando sigue se reeditando, pero, lóxicamente, os profesores e as profesoras, eu seguro que xa se aburriron tamén de escribir sempre, todos os anos, o mesmo libro, entón encontrarán outros, como é natural. Pero eu creo que o libro ese sigue aínda tocando o corazón de quen o lê, porque a min emocionoume escribir aquel. Aquí, por exemplo, a profa, bueno, e outras persoas que comentan no chat, que é da época de Polaroid, no? E comentan tamén outros tic-tac e outros títulos, que por eso, que dicir, máis alá, por exemplo, do que A sombra cazadora, que eu sí que é verdade que como Borxa
eu creo que foi o primer acercamento a, bueno, toda a túa obra e literatura, pero efectivamente, como din aquí moitas amigas e amigos, que por certo, chegamos a 106 persoas en directo, e isto é un récord do Twitch en galego, así que compartid por aí polas redes sociais se queredes. Falábamos de, por exemplo, Polaroid, Tic Tac, 13 badaladas tamén, e moitos outros, non? Que eu creo que todas as persoas, por exemplo, Borxa e eu, que rondamos a treintena, pois crecimos tamén con eles e fúmolos lendo pouco a pouco. Entón, con esa perspectiva do paso do tempo, por todas estas obras diferentes, cal dirías que é a que máis che marcou, tanto no plano personal como profesional? Mais lá, por exemplo, da Sombra Cazadora, que nos comentas que para ti supuxo un punto de inflexión aí. Vou contestar un pouco desordenadamente, porque agora agora recordei a pregunta anterior que non contestei ben. Derivei por outro lado a contestación. E preguntastes como me afectou de algún modo o ampliar o público lector. Eu prefiro velo así. Pero en realidade é certo que tendes razón, que o que aconteceu a partir dun momento é que me transformei nunha referencia cultural, digamos, e logo máis adiante incluso mesmo pública, non? A min iso afectoume, e costoume moito asimilalo, a transformación de como eu era percibido. Cando eu empecé a escribir, e xa digo que eu configureime ao principio dos anos 70, os libros non levaban, os libros que me formaron, que para min eran eses mitos estéticos, non levaban a fotografía do autor, por un motivo moi simple, porque por un problema tecnolóxico, porque daquela a impresión que se facía era moito máis pobre, era moito máis cara reproducir imaxes e todo iso, e os libros casi nunca levaban a fotografía do autor. E se levaban a fotografía dun autor, era sempre a mesma fotografía para toda a vida. É dicir, unha foto, e se sabías unha imaxe dese autor e máis nada. O que aconteceu foi que, cando eu publico o meu primeiro libro que me editan a Universidade de Santiago, no ano 83, que foi 84, por aí me premiaron, primeiro premiaron un conto no Modesto, no Pedrón de Ouro, logo un libriño, por eses anos. O primeiro libro non leva unha fotografía miña, de autor. E eu, así era, digamos que, o trato. Eso así eran as cousas. Eu o que facía era un nome de autor, que ao mesmo tempo, fixadevos, o nome de autor é o primeiro conto que me editaron nun volumen colectivo, que era dun certame de contos chamado O Pedrón de Ouro, Premio Modesto Rodríguez Figueiredo, pois aí o meu nome era Xesús Miguel de Toro Santos. E cando eu vin no libro o todo o meu nome escrito Xesús Miguel de Toro Santos, eu dixen, bueno, así non podo, así, se vou ser un autor, non vou poder ir pola vida. Vou ter que ter un nome de autor, porque ese nome tan longo e tan complexo non se vai acordar ninguén. É un problema de comunicación que tiven que afrontar. Plantexeimo. Entón, o segundo libro, o libriño, non levaba fotografía, é certo, pero xa levaba o nome de autor. E dixen, bueno, e como me vou chamar eu como autor? E aí fixen algo do que me teño arrepentido, que é utilizar o nome o hipocorístico, o nome co que me coñecen as persoas que me tratan, Suso, é o meu primeiro apelido, Suso de Toro. Aí acuñei o nome. Se é hoxe e empezo, tería escrito con pseudónimo, ainda que ao final tampouco tería valido de nada. Pero bueno, porque ao final transformaste ti no pseudónimo. O conto é que, de todos modos, nos primeiros libros foron indo a cousa, pero logo chegou un momento en que efectivamente foi collendo máis envergadura e, a través dos medios de comunicación e das lecturas amplias, empecé a transformarme nunha figura. E a min costoume moito, e ademais, fun acompañando sempre isto de tomas de posición pública sobre temas sociais e políticos, transforméme nun personaxe. E a min costoume moito iso. Foi doloroso para min aceptar
que un día que eu era Suso de Toro. Recordo unha vez, nun autobús na miña cidade, eu iba no autobús na parte de diante, e no fondo do autobús iban uns rapaces, uns adolescentes, a mellor erades vos, e iban a decir, ese Suso de Toro é un fillo de puta. E non sei por que Entón non motivo. creo que foramos nós. Pero bueno, Seguro que porque seguro que se obligaron a ler un libro teu en clase. tranquilamente. Entonces a mí fíxeme gracia, claro. Eu pensei, e esta xente a mí non me coñece, pero claro, coñecen a Suso de Toro. E son libres para dicir o que lles parece ese tal Suso de Toro do modo en que se lle manifestou. O que quero decir eu deime conta que me transformara, que Suso de Toro era un personaxe que tiña vida propia e que, lóxicamente, xa escapara a min. E costoume moito aceptar que eu era Suso de Toro. E chegou un momento en que me vin obrigado, cando fui o de Nunca Máis, asumín as encargas que se me fixeron, foiseme a imaxe, non sei se vos me vedes a min, pero Sí, perfecto, sin problema. Sí. Casi vos deixar así a cousa. Non hai problema. E así. E decían que me vexara, pois a min foiseme. Bueno, é igual. O conto é, agora xa está, o conto é que chegou un momento en que se vas ao Parlamento Europeo, se te presentan como un escritor non sei que avala, que defende o noso asunto, e chamas así, chegou un momento en que tiven que asumir que eu era Suso. Eu intentaba separar a miña vida personal Suso da figura, digamos, máis ou menos pública, pero chegou un momento en que aceptei. Eu sei que agora para a xente son Suso de Toro, para os meus veciños serei, quen vive aí, pois é Suso de Toro. Que lle vou facer? Xa está. Pero foi doloroso, esa transformación de persoa en personaxe foi doloroso, porque pagas un precio, transformaste nun monstro. Eu son consciente agora, eu son un monstro. Sei que agora a xente dirá, ese Suso de Toro que dixo, bueno, xa está. Pero sei que me transformei nun monstro. A fama é unha forma de patoloxía, de loucura, que afecta a identidade, e transformarse de persoa en personaxe é unha transformación na que pagas un precio. Na Sombra Cazadora, de feito, un dos temas que hai aí é ese. É o tema de Fausto, é o tema de Dorian Gray, transformarse unha... Bueno, en fin, cambiamos de tema. Sin problema. Sí. Se non, eu podo me enrollar, empezo a enrollarme. No, eu xusto ia che preguntar aquí, fiando un poquinho o que dicías, ti pensas que ese monstro, entre aspas, que dis que, bueno, quero dicir, tampouco, bueno, eu non o vexo así desde o punto de vista de espectador que pois admira o compromiso e as obras, etc. Pero veuche máis polo que é o compromiso político-social ou máis polo recoñecemento literario? Polas dúas cousas. A ver, eu fun nunha época da miña vida, fun un militante incluso moi humilde, moi militante, moi arrastrado. É dicir, un militante que facía todo o que se me encargaba, todo. Un home de organización, unha parachic, un home de facer todo. Chegou un momento en que me pude sentir libre de, digamos, desa obligación moral e puiden desenvolver de novo ao que era a miña vocación. E incluso ordenar un pouco a miña vida. Pero non deixei nunca de sentir a obriga de tomar postura. Entón, a partir dun momento, cando xa tes unha dimensión, digamos, artístico-profesional, existes como escritor e tomas postura, xa o estás facendo dun modo distinto, estás facendo como intelectual, como alguén que ofrece un discurso aos demais e que comunica un discurso aos demais. Entón, desde ese momento non se pode separar. Eu doume conta, a min non me gusta a idea, o nome, a etiqueta de escritor comprometido, ou intelectual comprometido, porque
non sei como decirlo, non era a miña pretensión. É dicir, eu sempre fui o mesmo. É dicir, eu sempre tomei partido públicamente, personalmente. O que pasa é que a partir dun momento, esa toma de partido, esa toma de posición e ese compromiso, digamos, coa acción social ou coas causas, pois transformouse en algo público. Pero non era o meu plan, non era a miña vontade, e non me gusta pensar esas figuras que descenden desde arriba, desde un Olimpo, desde unha posición elitista, que descenden a tomar postura, a xuntarse coa xente que verdadeiramente é militante. Pero, bueno, son consciente de que, digamos, o capital que teña adquirido de respeto social polo meu traballo profesional ou artístico, sí que, digamos, que o fundo, hai que fundir. E poño a disposición das causas políticas do meu país e da sociedade e das causas da xente. Que non é pouco, tampouco, Sí, a verdad que sí. Bueno, xa, pero é terrible. É terrible. É moi cansado, é moi cansado. E un non sabe tamén como parar. E a min gustaríame parar. A veces pensei, moitas veces, que me dera marchar do meu país e poder ir vivir. Houve momentos en que se me fixo insoportable. Houve momentos en que se me fixo insoportable. Que non podía con todo. Entón, tive en algún momento no que tiña ofertas en Estados Unidos para dar aulas alá en universidades e iso me permitía marcharme meses de aquí e, polo tanto, que a xente non contase comigo para nada. Porque está fora, noutro lugar, e realmente xa esquécense de ti. Pero, bueno, polas circunstancias, digamos, da miña vida persoal, familiar, non me acollín a esa oportunidade e nunca marchei de aquí. Pero, moitas veces pensei e tiven o desexo de marchar e ir vivir a outro lugar e que se esquecen de min. Escribo a miña obra literaria, envío os libros, pero que non conten comigo, non poder de sentirme libre de novo, non? Cousas da vida. Bueno, ti tamén ao longo da túa vida recibiches tamén varios premios. En concreto, bueno, xa no ano 2003 a túa novela 13 badaladas recibiu o Premio Nacional de Narrativa de España e creo que un ano despois fora levado ao cine da man de Xavier Vilaverde. Bueno, foi unha novela que se traduciu a varios idiomas, non? Entón queríamos saber que supuxo para ti este premio en concreto e se foi un punto de inflexión na túa carreira, porque sí que é certo que naquela época tivera moita sona, non? Esta novela. Sí. A ver, os escritores en lingua galega, hoxe as cousas son un pouco distintas para as xeracións que escriben hoxe, e os seus pasos van ser pasos, e están a ser pasos distintos. Pero naquela época, os escritores que estábamos a publicar, desde os anos 80 en adiante, houve un momento en que se instaurou un premio, ese premio nacional, que premiaba libros en calquera das linguas do Estado, oficiais no Estado. Entón, hai que ter en conta que os escritores que empezaron a traducirnos, pasaron ao mercado en castellano, ao mercado español en castellano, algunhas obras nosas, pois, de repente, pouco a pouco, entramos a existir. Naturalmente, tratados sempre como unha minoría como no galiñeiro, non? Éramos de cando en cando sacan un gallego, é así, non? O un vasco, un catalán. Agora xa os cataláns nin de broma, pero bueno. O conto é que entramos de algún modo aí. Pero, e ao mesmo tempo, queríamos vivir do noso traballo e facer unha vida profesional, dedicarte á literatura, á escrita, dedicarte á escrita. E para iso necesitabas públicos amplos. O público só en lingua galega non te permitía, necesitaba estar traducido primeiro ao castelán por un motivo, porque o castelán era a porta de acceso a outras linguas. En abstracto, poderíanos traducir do galego
ao alemán. Pero o certo é que eso non se dá aínda hoxe. Esa é a realidade, é unha realidade que escapa a nosa vontade. É así, funcionan así as cousas. Por motivos editoriais, profesionais, industriais, ideolóxicos, por motivos da política dos Estados. Ben, o conto é que o Premio Nacional era algo que todos sabíamos, os que escribíamos ou en galego, ou en euskera, ou en catalán, que era un premio que nos permitía un acceso importante a ese mercado e, polo tanto, tamén a outros mercados. E non era tanto polo diñeiro, que tamén había un diñeiro, non me acordo que cantidade foi, pero a mellor foron, non me acordo, a mellor foron 6.000 euros, non me acordo porque xa hai moitos anos desto, pero, ou máis, a mellor foron máis, xa non me acordo. Pero bueno, era unha cantidade, pero sobre todo era o premio, o chegar a un público lector. E recordo, ademais, que isto era un pouco o horizonte que tiñamos todos, de tal modo que, sucesivamente, os autores, pouco a pouco, fomos conseguindo ese premio, que hoxe quedou máis opaco, pero naquela hai que ter en conta que os nosos libros competían cos escritores españois que tiñan todos os medios madrileños ao seu servizo e que, ademais, presentábanse unha serie de premios que tiñan moito diñeiro e, sobre todo, moitos lectores. A min ofreceron eses premios, algúns deles, varios premios deses, que eran premios dotados con moito, porque os premios, todos eses son unha mentira, unha vil mentira. O sea, son premios, os premios que dan as editoriais, lóxicamente, van orientados a rentabilizar o capital que che dan, o diñeiro que che dan, a recuperarlo en ventas. Entón, son premios que, en fin, están amañados, falando en plan. A min ofreceronme varios deses premios, pero o que acontece? Tería que deixar de ser escritor en lingua galega e pasar a ser un escritor que publica, que escribe xa en lingua castellana. Entón, aí foi unha cousa que eu mantiven, e como a min outros escritores, e que lle expliquei no seu momento a que era a miña xente, lle dixen, eu teño esta limitación para ti. Eu sei que a ti viñache ben ter un autor que lle premian el Planeta, ou queda finalista, ou le premian el Fernando non sei que, ou el non sei cuándo, ou el Primavera, Entonces, pero eu eses premios non me vou presentar. Sinto moito. Entendedes a situación. Entón, o Premio Nacional era o premio que nos quedaba importante. Para min sí que foi importante. Ahora tamén, recoñezamos que os premios son aleatorios. A mellor ese mesmo ano si cadra había outra novela, unha, dúas ou tres novelas, ou 5 ou 10, millores que a miña, máis interesantes que a miña literariamente. Eu creo que a miña é boa, é unha novela interesante en moitos sentidos, pero creo que sí, que merece perfectamente o premio, pero pode que tamén a levasen outras, a merecesen outras, con moita seguridade. É aleatorio que me lle caese a miña novela, vamos, esa é a realidade. Que falando así das túas obras, e xa un pouco para quizáis avanzar hacia outros temas, Un señor elegante, que é o título da túa última novela, e aproveitando que estás aquí hoxe connosco, tamén, bueno, aproveitando e tamén comento a toda a xente que nos acompaña que as imaxes que vimos xusto ao principio cando presentamos a Suso, antes de que entrara, eran as imaxes que era na presentación desta novela. Como definirías esta última obra túa e así a xeito de pequena introducción a todas as persoas que aínda non tiveron a oportunidade de lelo, ti como ya definirías? Ben, este libro está a ocorrer con ele unha cousa que nunca me ocorrera. E é un entusiasmo da xente que o lé e que o recomenda e que o regalan. É unha cousa asombrosa. E o mesmo coa crítica. Entón, teño que intentar velo desde fora e comprender que está a ocorrer con este libro. O libro, en principio, parece que é distinto de outros libros meus, pero, en realidade, eu hai anos publiquei un romance que se chamaba Homes sen nome, no que investiguei o pasado, o noso pasado, a partir do pasado da miña cidade en concreto. Entón, dediqueime a investigar, eu dixen, bueno, se aquí mataron xente, se aquí morreu xente asesinada, quen a matou?
porque eles non se mataron a si mesmos. Entón, sabemos quen morreu, as vítimas, pero quen os matou? Quen eran os asasinos? E plantexeime a reconstrucción, a investigación e a reconstrucción de quen eran os asasinos, no? Literariamente, pero con documentación. Busquei, daquela había moi pouca documentación, tiven que facer eu a documentación que non existía naquele momento. Entón, por un lado, ese libro enlaza con coa investigación do pasado, con recuperación da memoria do pasado. Pero tamén enlaza con outro libro meu que se chamou 7 palabras, no que investiguei a miña familia paterna, que é da provincia de Zamora, na comarca de Sallago, unha comarca moi pobre de Zamora. Entón, investiguei nese libro a memoria familiar. E este libro último, Un señor elegante, podo dicir que é algo parecido á fusión deses dous libros. Por un lado, é a recuperación dun pasado oculto, e por outro lado tamén é unha investigación nunha familia, na familia dos Baltar, unha investigación ata o ano 81, porque desde aquela sigue habendo descendentes, que algúns están vivos, pero aí xa non entrei. Entón, a diferencia da historia da miña familia, que é a historia dunha familia casi dun fracaso, a miña familia paterna foi unha historia dura e triste, pero a diferencia deso, esta é unha historia realmente optimista, porque collín un período que en realidade abarca desde o século XIX, aínda que sobre todo é o século XX, e logo sobre todo hai unha figura potentísima que me fascinou, realmente que me encantou, que é a figura de Ramón Baltar, o Domínguez, o cirurxán. É un home interesantísimo que continúa en realidade a súa familia, é un continuador da súa familia, xente que atendeu e coidou de Rosalía de Castro e de Murguía, que coidou logo, atendeu a Castelao, protexeu logo as mulleres desas familias que quedaban desvalidas. Cando os homes marchaban para o exilio, as mulleres ficaban aquí. E pasaban moi mal, eran castigadas. Entón, quen as protexeu foi a familia Baltar no seu conxunto, sobre todo a rama santiaguesa, sobre todo a figura de Ramón Baltar. Un personaxe impresionante, dunha envergadura ética impresionante. Aparte de todo, eu identifico-me coas súas ideas, un republicano, galeguista, unha preocupación social, identifico-me absolutamente, pero ademais unha figura ética impresionante. Moitas veces eu pregúntome, para saber que debo facer, digo, nesta situación, que faría Ramón? Que faría Ramón Baltar? Bueno, pois o que faría Ramón Baltar, eso é o que hai que facer. Era un tipo magnífico, un tipo magnífico. A novela está a ter esa acollida, eu creo que por un lado, porque recupera unha parte da nosa historia que nos foi ocultada, como é a historia da resistencia, despois da guerra, a resistencia, non só os que padeceron, sino tamén os que resistiron. E ese é Ramón Baltar. Entre outros, naturalmente, pero é un personaxe que está contado aí, e logo é unha investigación. Eu o que conto na novela é a investigación que fixen. E vou relatando pouco a pouco o proceso no que eu vou pouco a pouco reconstruindo o personaxe tal como se me vai aparecendo. As dúbidas, o que vou encontrando, como se vai evolucionando, encontro cousas novas, cousas que desminten o anterior. Todo este proceso, o que eu vivín, vou no contando. Entón, é como unha novela realmente de investigación, unha novela de detectives. Por outro lado, as historias que se contan son fabulosas. As historias de Ramón Baltar e da familia Baltar son impresionantes. Entón, claro, hai moitos temas no libro. Entón, hai a quen lle interesa incluso o modo en que o conto, a través da segunda persoa, a través dese interrogatorio. É como vou interrogando esta figura, a este personaxe, a Ramón Baltar. Por un lado, hai quen é pola creación literaria e hai quen polos aspectos de historia, de coñecer cousas novas do noso pasado. Porque, claro, o noso pasado, a visión establecida é somos un pobo vencido de emigrantes, de campesiños pobres, e non é así. Entón, este libro que fai contar o contrario. É di, non, aquí houve unha xente que tivo acceso a oportunidades, unha xente internacional formada en Alemania, que falaba linguas, que estaba ao tanto de todo, que tiña unha biblioteca que traía libros de todo o mundo, privilexiada,
que formada, xa digo, en Europa, en Alemania, en Francia, unha xente comprometida co seu país e, ademais deso, resistente, comprometida coa resistencia ao franquismo, sobre todo neses anos, na década dos anos 40, a década máis dura, e tamén a década na que houve unha guerrilla moi activa, moi viva, e que estaba respaldada por grupos políticos organizados, por unha trama civil organizada na que estaba un papel moi importante Ramón Baltar. Entón conto todo isto a través da investigación. Todo isto aparece. E claro, a xente de repente ve unha Galicia distinta. E sae do libro cun sorriso así. Decir, emocionada, non? Entón, claro, neste libro está ocorrendo algo que, pero aí xuntei cousas, xa digo, de libros anteriores, e tamén é certo que toda a soltura de moitos libros. Levo escritos 30 e tantos libros. Levo publicando, vai para 40, casi 40 anos, publicando cousas, literatura. De modo que hai toda esa soltura de oficio e a reflexión sobre literatura que teño feito, toda esa reflexión estética, todo iso está neste libro, dun modo natural. Eu pasei moi ben, e cando pasas moi ben escribindo un libro, eso notase, cando o lees. Bueno, xa contestei, creo, non? Sí, bastante ben, e eu creo que bastante interesante tamén a reflexión tamén de que hai que combatir esa idea de atraso social, cultural, de abatemento. Eu creo que é moi interesante. E que non é certa. Claro, que non é certa interiorizamos, acollémonos ao estatuto da víctima, somos unas víctimas, pobriños, o sea, fixernos de todo, pero houve galegos e galegas macanudos, impresionantes, excelentes, fomos vencidos, pero primeiro loitamos, é dicir, fíxonos moito dano interiorizar unha visión de coitadiños de nós mesmos. En fin, hai pouco fixen un comentario no meu Facebook de autor porque fixen un Facebook sobre esta novela, hai un Facebook sobre un señor elegante que vou actualizando, pero tamén tiña un Facebook de autor, empecé hai poucos meses tamén con estas cousas, e aí comentei hai pouco abrín un debate sobre o tema da imaxe que dá de nós mesmos as memorias dun neno labrego, e digo, é un libro maravilloso, delicado, bonito, fermoso, pero non podemos encerrarnos nesa idea de nós. Necesitamos outras ideas, varias ideas, moitas, e as memorias dun neno labrego é un momento determinado, un grupo social determinado, unha época determinada, pero eso non podemos decir que nós somos eses. Non, o noso país é unha sociedade máis complexa e ten un pasado moito máis complexo e diverso. E que se non, que se nos encerramos nunha imaxe así tan limitada, entón non nos queda esperanza como país. Dicimos, é que un país así non ten futuro. Perdón polo meeting. No, ao contrario. Non, para nada. No, que estás aportando cousas moi interesantes. Quero dicir, solo por dicirlle a Suso, de toda a historia de Twitch en galego, esta emisión con máis espectadores e con máis media de espectadores, manternos por enriba dos 100 casi todo o tempo no directo, o sea que quero dicir, parece que a xente gusta e, bueno, hai un montón de preguntas que podemos ver despois e tal, así que non te preocupes que aquí estamos para eso, para escoitar tamén e para aprender. A min, o que estabas comentando agora, xusto me estaba vindo á mente moitas veces tamén os discursos negativistas alrededor da situación do galego, que falaremos logo sobre iso, non? Pero claro, lembrame moito, claro, que se ao final sempre tes un discurso negativo sobre que o galego vai desaparecer, o galego non ten futuro, ao final acabamos nos convencendo de que iso é así, non? Pero, bueno... Eu son neofalante, Nós tamén. Eu son neofalante. É dicir, unha vez dixen dunha forma provocadora para quen queira deixarse provocar, unha vez nunha mesa redonda, un compañeiro, un parceiro de mesa, que dixo, están morrendo os vellos que falan ben o galego e tal, e tumba e tal. E eu dixen dun modo provocador, porque eu tamén teño vellos, tiven vellos na familia, xa foron morrendo, agora o son eu, o próximo son eu, que está na línea.
pero tiven vellos. E vellos procedentes do campo tamén, do noso campo. Campesiños, e dixen, están morrendo os vellos que falan ben o galego, dixen, pois que morran dunha vez, carallo, que morran dunha vez, porque todos eses o que están votando políticas a favor de que acabe o galego. E o futuro está nesas persoas novas que o falan porque o queren falar, por unha decisión libre de cidadáns. É dicir, esas persoas son as que van falar por primeira vez un idioma. Os demais falan unha lingua maravillosamente falada, que eu adoro, mas falan como esclavos. Falan esa lingua porque non poden falar outra, porque é un destino de clase que lles ven dados, e non puderon escoller. De feito, quen pode escoller, pásase para o castellano cagando leches. Por qué? Porque lle ofrece máis oportunidades. Entón, eu defendo enormemente a existencia de todos da miña lingua nas persoas que a falan. Pero o futuro, e máis o presente, está neses adolescentes, neses mozos que non o falan ben. Do que hai alguna xente que se queixa tanto, de que non o falan ben. Pois esa xente que non o fala ben, non falan ben a lingua, pero falan un idioma nacional, falan un idioma de cidadáns. É dicir, son persoas que saben o que falan, saben porque o queren, porque o falan. As outras persoas, ao mellor, falantes, non saben por que o falan. É dicir, fai falta todo fai falta, pero se me teño que quedar cun tipo de falantes, quédome con falantes libres, porque logo a lingua xa se mellorará, xa mellorarás, e se non facemos en YouTube como se chaman esas cousas? Eso para aprender a facer unha cousa. Tutoriais. Podemos tutoriais en YouTube. Facemos un tutorial de como falar galego. Ou mandamos a xente a Portugal a que fale, a escoitar un pouco do sotaque, recuperar a lingua e xa volveremos de volta mellorados. O importante é a vontade, a decisión, a vontade libre. Que podería ser unha boa lista de reproducción aí para o YouTube, Borxa, que recordamos, por certo, aproveitamos para recordar a todas as persoas que están aquí que temos un YouTube que estamos crecendo a máis de 1000 suscriptores mes, así que xa poden entrar aí en Orgullo Galego. Que deso falaremos, pero cando deixemos de torturar aquí a Suso coa conversa, falaremos un poquinho do que vai vir tamén no YouTube máis tarde. Pero bueno, eso dentro dun anaco. Eu queríalle facer unha pregunta a Suso que levo... A verdade que levo moitos meses con esa pregunta, bueno, con unha resposta que ti dices nunha entrevista, creo que xa fai, non sei se un ano ou dous, que, bueno, a ver, é certo que ti como autor és unha persoa recoñecida, premiada e cunha obra moi grande, non? Alén destes clásicos libros que todos coñecemos. Sen embargo, non sei se en varias ocasións eu lino nunha entrevista nun xornal digital, ti tes afirmado ser un autor liquidado. Claro, a mí foi algo que me chocou e quería que explicaras un pouco isto. Ben, rapidamente, así, sucintamente, a ver. Eu vivín unha crise, hai cousa de 10 anos, coincidindo ademais coa crise económica e coa crise do papel, da industria editorial, unha crise e unha reconversión moi forte. Pero vivín tamén unha crise de final de camiño. Eu intentei, nos anos 80, teoricei, a parte das miñas reflexións sobre a literatura, fago unha reflexión sobre o que escribo, digamos, unha reflexión estética, pero tamén fago unha reflexión sobre as relacións de literatura e sociedade, sempre o fiz. Nos anos 80, parte destas reflexións publicadas, daquela La Voz de Galicia, houve unha época en que a mí La Voz de Galicia me publicaba, todas as semanas. Hoxe parece mentira, pero foi así. Entón, hai un libro que está descatalogado que se chama FM. En FM recollín unha selección de artigos e aparecen estes temas. Desde os anos 80 eu defendín a necesidade de que a nosa literatura existise no mundo contemporáneo, non como un panfleto de resistencia e tal, sino que existise
coa envergadura necesaria e coa envergadura industrial necesaria e coa envergadura de público necesaria da nosa época para poder existir. E defendía, entre outras cousas, a posibilidade e o dereito a vivir da literatura, é dicir, a profesionalización. Isto intenteino, chegado un momento, intenteino, cando vin que podía, e practiqueino e vivino, e puideno vivir durante bastantes anos. Agora ben, o problema foi, para min, como autor en concreto, pois son as limitacións do país no que vivín, no que nacín e no que vivo e no que decidín ser cidadán. Entón, o problema é que, alén dun público limitado polos que somos, os galegofalantes, os galegos lectores, os galegos que leen en galego, ainda por riba, ser un número limitado, non tan limitado, é moi respetable, pero bueno, comparativamente. Pero bueno, alén de todo iso, o problema foi tamén a nosa historia, a nosa historia política. Entón, chegou un momento en que eu aquí padecín castigos, non vou relatar todos eles, de tal modo que vime moi... a situación miña era que chegaba un momento, editaba un libro meu, un romance meu, unha novela, e os meus lectores non se enteiraban de que saíra o libro. E dicíanme, hai moito tempo que non publicas. E dice, sí, bueno, aí publiquei un mes ou 2 meses, pero non, os xornais non informaron, ou os medios non informaron. Bueno, entón vime nunha situación, eu daquela vivía da profesión xa, unha situación que me causou problemas. E incluso, naturalmente, falando en términos profesionais, tamén me causou pérdida de ingresos. Eu vivía daquelo. E causoume preocupación, porque sería viable ou non. Logo, entrei no sistema de medios de comunicación español, publiquei en prensa, eu publiquei en La Vanguardia, en El País, de forma regular, como un columnista e como un colaborador. Entón, entrei no sistema de medio español, pero chegou outro momento tamén en que pouco a pouco, tamén conforme fun opinando e expoñendo as miñas posicións moi críticas co centralismo madrileño e co españolismo, entón chegou un momento en que empecé a ser incómodo. E tamén, fun desaparecendo. Non que conste na prensa catalana, non. Que conste que en La Vanguardia deixei de escribir eu chegado un momento porque non daba feito tantas cousas voluntariamente. Nunca me botaron de La Vanguardia, que conste. Pero bueno, quero dicir que no mercado español de repente fun desaparecendo porque as miñas opinións críticas coa monarquía, co españolismo, co centralismo madrileño, pois eran moi antipáticas, así de claro. Entón, adiós moi bueno. Entón, chegou un momento en que, e incluso os meus libros, isto padeceron nos meus libros. Non só padecían as miñas opinións, a publicación das miñas opinións, sino que padeceron os meus libros. E eu vin, chegado un momento, como me iban castigando, como me iban quitando aire a través dos libros. Os meus libros iban cada vez reducindo o espacio e a atención que lle daban hasta desaparecer. E chegou un momento en que dixen, non podo vivir da literatura, porque para poder seguir vivindo da literatura, tería que acabar escribindo o que me están demandando os editores, que me din, escribe un libro deste tipo. Entón, tería que acabar escribindo. Para poder seguir vivindo da literatura, ser autónomo, un traballador autónomo e vivir desto, tería que acabar escribindo o que me pedían os editores. E non é, eu sempre, o meu esquema era ser un autor e publicar a literatura que en cada momento eu quería, non? Literatura de autor, o que en cada momento eu quería, non o que me demandaban. Entón chegou un momento en que vin que non era factible. E bueno, cando os teus libros non se reseñan, cando non chegan a xente, pois non podes. Entendo que esa sería unha situación tamén, naturalmente, moi difícil a que contas. Foi moi difícil, psicolóxicamente foi moi difícil, foi moi dura. Psicolóxicamente. Pero bueno, pero desto non morre ninguén, é verdade. Foi no momento no que empezaches a dar clases outra vez, máis ou menos. Sí. Para min foi duro volver despois de 16 anos, volver a encerrarme nun aula con adolescentes que
algúns, bueno, foi moi interesante tamén e moi gratificante que conste, porque eu, por exemplo, non dera clase a rapaces tan pequenos de 13 anos, de 12, 13 anos, cando empezaban en primeiro da ESO e tal, é unha cousa que nunca dera e gustoume moito, pero era moi cansado, resultoume moi cansado, concretamente onde me tocou, cursos moi numerosos, foi moi cansado. Pero bueno, pero foi moi fermoso, foi moi bonito, eses nenos e nenas en un momento de tránsito tan delicado, foi un descubrimento. Foi interesante de outros modos, pero sí, pero tamén foi unha cura de humildade. Aí desapareceu o tal Suso de Toro. Aí xa non era Suso de Toro, aí era el de Gallego. El de Gallego. E non te coñecían os teus alumnos? Bueno, sí, sabían algo, sabían máis ou menos, pero o día a día era o día a día. Claro. Non me queixo, non me queixo en absoluto, foi moi bonito, xa digo. Pareceume moi fermoso, moi fermoso. Ainda que o primeiro ano foi duro, o primeiro ano foi moi duro, moi duro. Que un poquinho ligando co que estás comentando, bueno, vexo aquí que sí que a xente lle choca, non? Un poquinho o que comentas, tamén eu creo que é interesante este tipo de encontros para ver algunhas realidades, non? Por exemplo, di Juan Torbo, no, cita, non? Tremenda afirmación a de para vivir da literatura tería que acabar escribindo que me mandasen os editores, non? Hai varios comentarios nese sentido. Bueno, ligando un pouquiño, tamén Arantxa nos comenta por aquí que di pois que é durísimo o que conta para o que significa ser escritor, para a creación do noso país, etcétera, e aproveitando que, bueno, que faila o comentario no chat, que é unha das persoas tamén que novas fornadas de creadores e creadoras literarias, pois que se fan un oco, non? Narrativa, en poesía, teatro, ensaio, etcétera, para avanzar un poquinho así nos temas que estamos tratando. Ti como ves a potencialidade destas novas xeracións de autores e autoras e que consellos lles darías? Bueno, primeiro, bueno, eu xa hai tempo que teño conciencia de que por idade e tamén por traxectoria teño unha parte das miñas responsabilidades é transmitir memoria. Entón, dentro diso, hai que... Debo decir que cando empezo a publicar, xa non digo antes, xa non digo cando me empezo a imaginarme, a principios dos 70, pero xa cando empezo a principios dos 80 a editar, era un mundo absolutamente masculino, absolutamente masculino. Había moi poucas mulleres e pouco atendidas, ademais poucas autoras e pouco atendidas. E hoxe é completamente distinto, absolutamente distinto. E a forza coa que entraron as autoras tal, bueno, a consecuencia dos cambios na sociedade e bueno, ese é o espírito do noso tempo e a nota dominante do noso tempo literario, non? Eu vexo, sinceramente, a mí non me gustan moito os vellos que lle fan a pelota aos novos. É unha figura que me cae, el viejo guai me cae fatal. Pero eu non sigo atentamente a actualidade, non sigo a actualidade máis que desguello. Algúna vez, se algún amigo ou tal, ou se mo piden, leo e tal, se non, normalmente non. E teño unha impresión vaga. Pero a impresión que teño é de que realmente, sobre todo en poesía, e desde logo mulleres, pero sobre todo en poesía, hai moi boa poesía. Estás a facer moi boa poesía. Moi boa poesía. En narrativa, hai a existencia xa de autores e autoras cunha vocación de oficio, que é algo completamente novo, claro. Que é algo que cando eu decía nos anos 80, burlábanse de min e chamábanme de todo. Chamábanme pesetero, chamáronme de todo. É dicir, hoxe en día, afortunadamente, hai persoas que abordan o oficio de escritor ou de escritora con vontade de vivir de iso. Claro que iso ten condicionantes. Claro, se ti queres chegar a un público, queres vivir, garantizar un número de lectores determinado, pois a mellor tes que escribir un tipo de literatura xa
preformada, buscando un tipo de literatura para crear un gran público, un gran éxito lector, non? Eso condiciona a creación. Pero bueno, eso son cousas coas que teñen que lidiar cada un. Cada autor, cada autora ten que lidiar con eso e ir facendo, cada un ten que ir sabendo facer o que consigue, e ás veces hai que ir negociando, ir conseguindo a fórmula filosofal é escribir o que queres escribir literariamente, o que realmente desexas escribir, e ao mesmo tempo conseguir un éxito de público. Eu fui moi afortunado, recoñezo. Pero bueno, cada un ten que ir buscando a maneira, cada un ten que inventar a súa regla. Non hai unha regla para todos. Pero estou moi orgulloso da literatura que se está publicando, que se está escribindo na nosa lingua actualmente. Moi orgulloso. Francamente, é mellor que nunca. É mellor que nunca. Porque hai de todo. Con moita dignidade. Búsquedas distintas, intentos distintos. E con moita diversidade, supoño, tamén, ademais. Perdón? Digo, con moita diversidade, ademais, supoño. Con intencións distintas, claro, búsquedas distintas. Eu comparo co que se está facendo en España en lingua castellana e, desde logo, vexo un panorama moi vivo, moi interesante o noso. É dicir, o que temos é un problema político. Somos unha lingua sen Estado. Non somos unha lingua sen Estado. E unha literatura sen Estado. E incluso a literatura ou a institución autonómica nin siquiera cumple a función a que está obligada. Non o cumple. Non protexe, non lanza. Eu recordo desde sempre, xa desde os anos 80, principios dos 90, como a Generalitat creou unha oficina en París para presentar ali os libros dos seus autores, os que estaban creando, para que se traducisen a outras linguas europeas. É dicir, unha política activa. Isto nunca o fixo, xamais. O fixo a Xunta de Galicia. Home, un pouco mellor sempre cando foi o bipartito. Si o intentaron, pero non deu tempo. Non deu tempo a consolidar e a crear instrumentos. Entón, somos unha literatura sin Estado e sin unha autonomía que nos protexa. A autonomía nas mans de quen está non fixo políticas activas, non as fixo, e era a súa obligación. Eu pareceme inmoral o que se fai coa lingua, o que fai a actual administración da Xunta de Galicia é inmoral. Creo que é unha traición, porque a Xunta de Galicia, a autonomía, naceu, unha dos seus motivos era para defender, protexer a nosa lingua e promovela. E facer políticas contrarias a iso é traizón. Eu considero que esta é unha administración que traizoa ao seu país, que traizoa ao cargo, e deberá ser desposuída do cargo e xulgada por... Alta traición. Completamente. Por un delito de unha administración está obligada a facer, non a facer o contrario, está obligada a facer determinadas cousas. E aí ligando con isto último, ti que pensas que deberíamos facer, o que se debería facer? Claro, por aquí hai dúas vertentes, non? A parte da administración e a parte do pobo. Para evitar esa, bueno, parece esa irremediable, non vou dicir irremediable porque non me gusta este tipo de discursos, pero bueno, esa extinción ou ese ataque ou ese devalo da lingua. Ligando un poquinho o que falábamos. Pero o devalo da lingua, nun sentido, vai acompañado do que estamos a falar. Claro. De que nunca houve unha produción na nosa lingua tan viva, tanto na literatura como outros produtos audiovisuais. Incluso un programa da TVG como El Lugar, que é un programa que claro, non pode ser que a televisión galega se reduza ao lugar, ese é o drama. Pero incluso en Lugar podemos ver un escaparate incluso de música, por exemplo, creada no noso país dunha gran variedade, dunha gran riqueza. Se ides polo país adiante, encontrades asociacións culturais, grupos de lectura, asociacións de todo tipo. Somos un país que temos un problema. Fáltanos unha gran cidade. Porque é un problema, isto eu sempre apelo para comprender isto a física, e é un problema que necesitamos masa crítica.
Non, a masa crítica é un problema de número, é un número de cantidade que dá cualidade, crea unha cualidade nova, desencadena un proceso tal. Unha gran cidade permite unha gran factoría de ideas sociais, ideas políticas, ideas económicas para o país. Cataluña ten unha Barcelona, gracias a iso existe Cataluña. Nós non temos unha fragmentación de cidades na medida en que eses distintos polos non están conectados. Se estiveran conectados e interactuando, poderíase crear a gran cidade virtual, a gran cidade mental. Entón, esa gran cidade sí podería crear ideas e desencadenar procesos. Pero así de todo, temos moitos nódulos, moitísimos nódulos, e collemos os límites destas míseras 4 provincias en que nos dividiron desde o século XIX, collemos concello a concello, aquí, e poñemos aquí a asociación tal, aquí grupo non sei canto, aquí non sei canto. Temos unha fronda de xente creando cousas. O que quero dicir é, de valo da lingua, sí, de número de falantes, pero a creatividade na nosa lingua, mal e as políticas destructoras e desanimadoras que leva adiante esta administración da Xunta de Galicia, mal e todo eso, o país é unha sociedade que é un fervedoiro de cousas. Hai cantidade de iniciativas, e moitísimas na nosa lingua. E máis, casi todas na nosa lingua. Todas as manifestacións de creacións intelectuais modernas, vivas, a maior parte, o 90%, fanse na nosa lingua. Hai moi pouco sucursalismo provinciano madrileño de quero hacer aquí la movida madrileña en mi pueblo. Hai moi pouco deso. Por que se xa marchan para Madrid? A xente que está aquí traballando, aínda que sexan castelán falantes, miran de crear na nosa lingua en galego. Porque é a lingua da creación. E é a lingua onde hai xente que está buscando tamén. O problema que temos é unha falta de apoio, de políticas de apoio a todo isto. E tenemos un día que crear esa gran cidade articulando mentalmente, probablemente a través do digital, todas as cidades e vilas. E crear unha gran ágora, porque ao final quen creou a democracia creábase na ágora. Hoxe a ágora ten que ser de outro modo, a través dos medios de comunicación. Correcto. Que, bueno, avanzando un pouco, e eu creo que ten en parte relación con isto que comentas ti, xa falando un pouco a nivel xeral do sistema cultural galego, queríamos coñecer a túa opinión, se ti crees que goza de boa saúde, cales pensas que son as súas necesidades actuais, bueno, tendo un pouco en conta xa o que estás comentando, non? Do goberno que temos na Xunta, da situación de dependencia en todos os ámbitos que ten Galiza como nación, entón, bueno, tendo en conta iso, pois coñecer a túa opinión. Bueno, eu a verdad que non me dedico a pensar en políticas culturais. A verdad que non podería facer ningún análise, unha radiografía, un análise do que hai, nin das carencias, nin tampouco de ofrecer alternativas. A verdad que non tería que pararme a pensalo. Non estou, neste momento non estou neso. A min se me encargan unha cousa, digo, pois póñeme a reflexionar sobre o tema. Correcto. Pero neste momento así a pelo non me atrevería a facelo. Si sei, fai falta un respaldo político. E iso significa decisión política e presuposto. En función deso, creamos unha segunda, unha terceira canle de televisión, unha segunda, unha terceira canle de emisoras de FM, de radio. É dicir, creamos espazos, lugares. E en función deso, garantimos a presenza dos creadores e das creacións nos medios de comunicación en vez de mantelos aillados, non? É dicir, hai moitas cousas. Favorecemos a creación de empresas culturais, pero, bueno, polo de agora, o que ten que facer é o que estáis facendo vos, sinceramente. O que estáis facendo vos. Hai no que facer sen límite, sen medo, sen límite. É dicir, sen límite a facelo profesionalmente, a darlle forma empresarial, a buscar o público, a facelo, a darlle forma viável no tempo de hoxe, a ampliar, sen límite, a ser ambiciosos, a poñerse tarefas de
se faz unha cousa, ti tens que ir planificando xa o futuro, como queres crecer, ou en todo caso como queres madurar. A mellor hai cousas que non deben crecer. A mellor hai lugares que para a creación que debe ter o silencio, o lugar de a mí ocorreu-se unha idea, por exemplo, en Santiago, que é o Xardín das Pedras que falan, que é un lugar onde hai para ir ali e ver o que está escrito nas pedras ali. E é un lugar para dar un paseo tranquilamente, falar ou estar calado, ver, marchar. Hai lugares para o silencio, a poesía, hai lugares para... Pero logo ten que haber tamén grandes espazos que nos que permitan ir creando, permitan circular as creacións. Entón, non ter medo, aprender dos demais, aprender como fixeron os demais. En Cataluña teñen unha web que funciona, que ten 30 e tantos mil persoas que cotizan ao mes e tal e tumba. Vámoslo intentar. Non van ser 30.000 porque non temos a mesma poboación. A ver se conseguimos 10.000. Bueno, vamos a empezar a polos 5.000, a polos 3.000, o que sexa. Pero é dicir, aprendamos dos demais, do que fixeron os demais. Se os demais o puderon facer, é que se pode facer. E busquemos a forma de facelo viable. Sí. Intentar no de cada un de nós con humildade, pero ser cando toca ser profesional, cando toca ser artista, pero con ambición. Non temos límites. Non hai límites para ser galegos no mundo, non temos límites. Que aí, bueno, primeiro creo que gracias pola parte que nos toca, polo nomeamento aí, e a verdade é que xa comentamos nalgún outro directo, pero nós si vamos a intentar dar un paso máis, ¿no? Para esta rede que, bueno, que nos administramos e que tamén ten que ser unha pedra máis no camiño de tantas outras que efectivamente non somos, a mellor non temos tanta xente a favor de darlle als a este país, ou non temos tanta potencia polo momento, pero no que nós, polo menos, Borxe e eu, aí comprometémonos e xa, como dixemos outro día, a partir do última semana de febreiro veñen cousas interesantes, pero creo para incluso seguir facendo aquí temas en Orgullo Galego. Fiando un pouquiño con algunhas cousas que falamos antes, xa para non redundar nelas, no? Que era o tema de coñecerte, por un lado, así como persoa, como autor e tamén como persona comprometida, como activista. Entón, para xa nos comentaches un pouquiño o teu compromiso, cando comezou o teu compromiso político, social, na militancia antifranquista, etc. Pero ese perfil de compromiso exactamente como surxiu? Non sei se houve algo que encendeu en ti esa isca para comprometerse? Bueno, probablemente por unha educación nuns valores que nos deu o cristianismo, realmente. A Igrexa foi horrible, a Igrexa española, os obispos horrible, algún día terán que pedir perdón por todo o que fixeron, segue a ser horrible os obispos, pero o certo é que os valores que predicaban, non o que facían, nin o que fixeron, pero que predicaban, os valores do cristianismo, pois realmente conformaron a miña sensibilidade e a miña moral, o sentido moral. Entón, bueno, pues desde pequeno, pues desde rapaz, fui sensible ás experiencias que vi ao meu arredor de desamparo e de humillación. E logo de adolescente empecé realmente, digamos, pola acción social. Eu empecé con 15 anos ou así, perdón, nunha asociación que se chamaba Auxilia, daquela, que era de axuda ao que hoxe se chama persoas con minusvalías. Daquela decíamos ayuda al minusval. E entón, pois, empecé a axudar a persoas que tiñan problemas para non valerse, que lle impedían acceder pois, aos estudios ou a cousas. E aí foi, de algún modo, cando empecé o meu activismo. Creo que foi aí.
colaborando con Cáritas, creo que foi aí. E logo veu o compromiso político, como unha consecuencia. Pero realmente son cousas distintas. Na miña vida, ao final, foi desaparecendo o activismo práctico social e quedou reducido á práctica propia dos intelectuais. O cal é unha tristeza, pero bueno, é unha deriva lógica. Vou ter que facer un spray. Si precisas ir coller algo de agua, que levamos bastante tempo aquí, a verdade. Ti, Suso, con total liberdade, si nalgún momento disoes que vos estades pasando, cortasnos e xa, no, porque vemos así que, joder, aquí a xente está bastante, pois, moi interesante todo o que nos vas comentando, pero bueno, que levamos hora e 15 minutos xa falando, entón tamén tampouco queremos abusar de todas as persoas que nos dades o voso tempo, así que se che parece tamén, bueno, imos entrando nos últimos capítulos. Sí, vamos a entrar xa na parte final. Eu quería facerche unha pregunta sobre a situación do galego, e é que bueno, o certo é que a represión contra o galego, contra os galegofalantes, remóntase séculos atrás, non é algo que só sucedera no franquismo. Aínda que, bueno, a ditadura franquista tumbou os avances que se deran nas primeiras décadas do século XX, mais pese a ese ambiente de represión, bueno, de prohibicións e de acoso, o galego continuou a ser a lingua maioritaria do pobo, non? Sen embargo, agora que o galego ten un recoñecemento legal e maior presenza pública en distintos ámbitos da vida, todo isto con moitos peros, non? Porque temos a xunta que temos, pero, sin embargo, agora é cando máis se acentúa a perda de falantes. É certo que a lingua está sufrindo un envellecemento progresivo. Por que pensas ti que sucede isto? Bueno, a política do Estado estáse vendo de todas as maneiras, manifestándose que o Estado, con independencia de que goberne PP, PSOE, de algún modo estáse radicalizando. E é o Estado, é algo profundo, unha política profunda en todos os sentidos. Entón, os partidos está tendo efecto. Os poderes, todos os poderes económicos, mediáticos, políticos, están en Madrid. Todo, excepto, quitado, sabemos, non vou nomear siglas, quitado un partido galego que exista, o resto son todos partidos de obediencia madrileña. Entón, estamos a falar de todos os poderes, quitado os poderes europeos, pero que incluso os poderes europeos están mediatizados. Ahora, por exemplo, 14.000 millóns de euros que van dar Europa ao Estado español, ao Reino de España, van ser administrados e dirixidos polo goberno de Madrid. É dicir, ese diñeiro non se vai repartir para que o xestionen e que decidan en que o van gastar os gobernos autonómicos e os concellos, sino que vai ser o goberno de Madrid quen decidan que se vai gastar todo eso e van a decidir eles alí. É dicir, polo tanto, máis Florentino, máis Banco Bilbao Vizcaya, máis Banco Santander, máis grandes o IBEX. Quero dicir, estamos falando de unha tendencia histórica e un poder histórico, un poder moi forte ao que nos enfrenta. E nós non temos moi poucos instrumentos de resistencia. Entón, a Xunta de Galicia, que sería unha... Nós non estamos na Xunta de Galicia. A experiencia de goberno, dun goberno mínimamente digno e decente, do bipartito, do PSOE e o BNG, foi dai uns anos e durou só 4 anos. Entón, non temos instrumentos potentes para enfrentarnos a eso. Falamos de tendencias históricas, de grandes poderes,
os medios de comunicación, estades vos aquí, en internet, mirade que medios de comunicación temos en galego e mirade todo a que nos enfrentamos. Toda a parrilla de televisión e toda a internet que tamén, toda. A que nos enfrentamos? Entón, a explicación é evidente. Eso nas nosas vidas, influi nas vidas das persoas, na conciencia das persoas, na conciencia das familias, na hora de tomar decisións. Entón, é así, estamos en unha situación delicada. Ahora ben, nós temos que facer o que temos que facer. Vos estádelo facendo, e debedelo facer con máis rigor, no sentido de aumentar ou facelo mellor, seguir adiante, aprendendo, tomando nota, ensayando, poñéndose tarefas, unha cousa non sae, hai que revisar, facer outra, porque todos os procesos foron así. Casi nunca foi un proceso de zumba, pero hai que facer o que hai que facer. É dicir, a miña experiencia foi esa na vida. Puiden facer unha obra literaria, escribín o que quixen facer, escribín o que quixen escribir, e puiden chegar a tamén a desenvolver un traballo literario e unha vida profesional co meu traballo, porque me fui pouco a pouco definindo, sabendo o que quería facer e intentando. Creo que debemos facer en cada ámbito, cada un de nós. Bueno, non sei, estou me enrollando de novo. Ademais volvo ao mesmo. Parece que a abuela cebolleta. Veña, máis preguntas. Non, pois a verdade é que tiñamos pensado, bueno, ir rematando, porque supoño que queres ir cear xa, van ser as 7:30. Non sei o que me vai tocar hoxe, pero sí, xa apañarei algo, xa verei. Pero non sei se... Ademais, hoxe teño dereito a unha cerveza e un vaso de viño. Que mínimo, Que é sábado. O sábado é cando podes, non? Entón, non sei que diste, Anxo, pasaremos ao cuestionario final. Por min, adiante. E, bueno, vamos a facerche xa o cuestionario final, que son unha serie de preguntas que lle facemos a todas as persoas convidadas e que, bueno, buscamos respostas breves, non? Entón, empezaríamos porque recomendes un libro que a ti che guste ou que queira recomendar. Ou varios, xa aproveitando. Non ten por que ser un só. Mima. A ver, pensei no, pero xa non me acordo. A ver, esta é unha pregunta canalla, isto dun libro. O individuo que inventou esas preguntas ou a individua debeu ler na súa vida nada máis. Foi Borxa. Pero debeu ler un libro na súa vida nada máis. A ver. Si queres recomendar varios, adiante. Ou pasar palabra tamén vale. A ver, eu hai unha obra que me parece unha condensación estéticamente de todo, que é o Macbeth. O Macbeth, pero claro, resulta pedante. Hombre, señor, saque a Shakespeare, ahora falta que diga el Quijote. Pero que lle queres? Pero bueno, quizá tamén a mellor Luz de Agosto, de William de Faulkner, eu que sei. Non sei. É moi difícil isto. Válenos. Se queres un teu, tamén corre algunha outra. Podes recomendar un teu tamén. Cousas de Castelao. Cousas é un libro moi elegante. Eu cando a xente de fora me di, oye, un libro en gallego que quero ler, digo, pilla Cousas. Correcto. Un libro moi elegante. Sí. Pois pasamos agora unha película que te guste, que queira recomendar. A ver. Por exemplo, de John Huston, The Dead, Os Mortos, que é a adaptación dun conto de Joyce. Correcto. Unha película que me encanta, de Alfred Hitchcock, en inglés é North by Northwest, que é aquí é Con la muerte en los talones. Correcto. Con Cary Grant. É un peliculón magnífico.
Anotamos, entón. É precioso, é divertidísimo. A música, a banda sonora é de Bernard Herrmann. É un gran compositor que fixo moitas bandas sonoras de filmes de Hitchcock. Pero bueno, habería moitas outras. Gústame moito filmes de gángsters. Eu diría, por exemplo, unha protagonizada por Lee Marvin, como se chamaba? En inglés creo que era Prime Cut. A quemarropa. Non sei se estou confundindo. Bueno, o Padriño, a primeira parte é magnífica. Encántame a primeira parte. Sí, a Padriño, verdade que boa. Pois avanzamos e agora un lugar para visitar que a ti te guste. Eso non se debe dicer. Porque eu algunhas veces escribín por encarga así guías de turismo, de lugares. Escribín moito sobre a miña cidade, sobre Santiago. Gustoume escribir, pero logo arrepentíme porque o que faz é que os lugares, o turismo ten un efecto, por un lado, permítenos aos demais coñecer lugares, pero coñecendos destruímolos. Sí. Indos coñecer, destruímolos. Eso é certo. Entón, certo, sí. o turismo é corrosivo, é tóxico, non? Entón, eu creo que un lugar, cada un debe definir, dar importancia. Eu amo os lugares que amo, claro. Doulle moita importancia. Entón, eu creo que cada quen debe visitar, debe encontrar os seus lugares. É certo que as recetas turísticas ou as informacións que nos axudan a veces a descubrir lugares, é verdad. Pero debemos descubrir cada un os seus. E non, hai xente que consume. Fui a las pirámides de Egipto, fui a Vietnam, fui a Camboya, non sei que quanto e tal. Bueno, vale. Eu non fui a ningún deses sitios, a verdad. Pero houve sitios que, por causas da vida, por profesión, visitei e que me enamoraron e outros, sobre todo, polo meu país. O meu país, ademais, é un pouco ampliado, porque tamén é a terra do meu pai. Fixen con ese libro que dixen, que se chama 7 palabras, namoreime de lugares e de xente na terra do meu pai pola parte de Zamora, en Toro, Zamora mesmo, cidade, e sobre todo a comarca de Sallago, Formariz de Sallago, a vila do meu pai, e sitios así, Fermoselle. En fin, a aldea da miña nai, pero non vou dicir como é, como se chama. Podes dicir un museo, Podes dicir un museo. Un museo? No, digo que ese si se enche non pasa nada. Ten razón. A mí encantoume visitar, atravesar Alemania de inverno, todo nevado, de arriba a baixo, en ferrocarril. Houve unha época en que falei bastante por universidades alemanas, entón iba dunha a outra en ferrocarril no inverno. Entón, Alemania nevada en inverno é unha maravilla. E ademais, sobre todo, ali sentín que estaba no país dos contos de fadas, non? Dos contos fantásticos. Vale, e nada, a penúltima pregunta é que recomendes un creador ou unha creadora en galego. Isto pode ser unha cantante, unha escritora, o que vou dicir así a Eito, como Lupe Gómez, por un motivo, porque é unha boa poeta e aínda que me gustan tamén outras poetas e outros poetas, amigos incluso, pero bueno, por poñer un pouco ao que está un pouco a marxe, poñelo un pouco no centro. A min creoume moitas dificultades na vida, eu son moi repugnante. Creoume moitas dificultades na vida intentar colocar as cousas no sitio xusto. É dicir, gustoume recuperar cousas ou persoas que estaban esquecidas e non o merecían, ou que non eran recoñecidas e non o merecían, e gustoume chamar a atención sobre elas.
E tamén gustoume, debo recoñecelo, rebaixar, ás veces, cousas ou persoas que me parecían que tiñan un recoñecemento que non merecía. Entón, recoñezo que eso non é bonito, porque non é, eso é un traballo negativo. Pero é unha manía que teño e que me leva causado problemas. Porque é buscarte enemigos sin necesidade. Pero bueno, cada un é escravo das súas manías. Vale, e xa a última pregunta, e xa rematamos, que é para ti orgullo galego? Pois mira, faime moita gracia. Me hace mucha gracia que me hagan esta pregunta. Por un motivo. Hai 20 e tantos anos, incluso lle propuxen a algún amigo, eu pensei en... Claro, agora hai moitas cousas que existen agora que non había. Pero hai 20 e tantos anos, pensei en crear unha especie de factoría industrial de fabricar produtos como de entrada camisetas ou outro tipo de produtos gráficos con mensaxes. E entón, un deles, o primeiro, era unha camiseta que dixese Galician Proud. E debaixo en galego, orgullo galego. Palabra de honor. Ostra. Podemos hai 20 e tantos anos recuperar a idea. Quixen tal. Sabía que me había ser moi criticado. Porque o que eu plantexaba era facer algo e que funcionase industrialmente. É dicir, facer algo e crear un taller e emitir mensaxes, para crear mensaxes. E fabricar mensaxes na nosa lingua, pensamento na nosa lingua de todo tipo. Non tiña un límite cerrado. Pero a primeira cousa que quería fabricar era unha camiseta e que fose un pouco que resumise iso. Ese espírito de orgullo combativo e, ademais, poñelo en inglés por joder. Galician Proud. E debaixo orgullo galego. Esa era... Pero bueno, era moi arriscado. Habíame ser moi criticado. Sabía que me había ser moi criticado, e ao mesmo tempo eu só non me atreví a facelo, así que foi unha desas moitas ideas que deixei pasar. Sempre podemos recuperar agora, Suso, nos a tope a favor de utilizar o nome, que a verdade é que escolleu Borxa, que foi o ideólogo de todo destas redes que montamos e tal, así un pouco casi de casualidade tamén. Pois moi ben, eso é de galegos arrichados, moi ben. Correcto. Sí. Hai que botarlle peito. Sí, máis que nós nin Dios. Iso é. Pois sí, a verdade que sí. E nada, nos encantaría seguir outra hora máis contigo, pero vamos a deixarte... Teño fame. Sí. Claro. Vamos a deixarte marchar xa, agradecerte que estiveras hoxe connosco e nos aportaras tantísimas cousas. Eu creo que foi un dos directos máis enriquecedores. Sí, desde logo. Sí, foi unha escola de aprendizaxe, o que sí que che temos que dicir que nos gustaría máis adiante, noutro momento, volver a contar contigo e facer unha segunda parte e tamén falar un pouco sobre o que nos faltou hoxe, pois un pouco máis actualidade, de sociedade, política e todo iso. Pois... Os telediarios están aí dando a vara todo o día. Isto deles xa está todo falado, xa. Bueno, pero nós queremos falar sobre o que non din os telediarios, eso é importante tamén. Sí. Xa, estou de acordo. A verdade é que pola miña banda... A veces, mirade, eu conecto con vos bastante. Eu empecé a facer radio aos 14, 15 anos en Radio Galicia en Santiago. Precisamente cando estaba en Auxilia, ocorreuseme facer, animei a outro amigo, fomos ele máis eu, a falar co director da emisora
e a pedirlle un espazo de radio semanal para difundir a nosa asociación e tal. Entón aí empecé na radio, levaba os meus discos da casa, os meus vinilos, LPs grandes, lía ali os papeles que levaba escritos a máquina e tal e tudo. Entón, eu sempre digo a veces, gustaríame moito ser millonario, pero moi millonario, como Amancio Ortega. Entonces, entre outras moitas cousas que faría, sería ter unha emisora de radio para poñer a música que me gusta a min, que é de todo tipo de música, pero ademais para contar as cousas de outra maneira e as cousas que non contan os outros. Para contar todas as cousas que non contan os outros. Sería unha emisora para contar todo o que non contan os outros. Xa buscarían a maneira de cerrarme, claro. Teña que ser unha emisora pirata. Pero bueno. Sí. Bueno, ahora pues nada. Vos tendes a vosa emisora. Parabéns. Que tiñades moita sorte. Pois moitísimas gracias. Sí, que nós aquí o que buscamos tamén é abrir un pouco a través de, bueno, utilizando as plataformas que hai, pero tamén potenciando a nosa, que vai ser a nosa páxina web, que esa é máis difícil que non la tiren abaixo, logo Facebook e Twitter xa sabemos que eso non... Unha vez que eres un pouco problemático, non hai problema. No, eles non teñen problema en silenciar. Pois nada, deixarte xa agora seguir cear, darche as grazas por estar aquí connosco e, bueno, agardamos poder vernos noutra. Vale, saúde. Por abando mesmo, moitísimas grazas, Suso. A verdade é que creo que foi un placer para todas nós, e como din polo chat, moitísimas persoas dando os agradecementos tamén. Gracias. De nada. E nos vemos. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Moitas gracias. Chao, chao. Saúde. Grazas, chao. Vamos a deixarlle que se desconecte, pero... A ver como fago, a ver se aprendo.